nos encontramos cun tractor aquí agrícola que pinta aquí, que finca hai, non? Digo eu. Bueno, xa coñecemos o emprego dos narcos submarinos por parte dos narcotraficantes para transportar grandes cantidades de droga. E tamén coñecemos a perigosidade que é viaxar nesas naves, a perigosidade para a tripulación, para o piloto. Pois moi atentos, porque agora esos narcos submarinos poderían viaxar sós. Atentos a isto, que nos lo vai a contar Víctor Méndez de Narcodiario e Diario de Pontevedra. Víctor, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Víctor, estamos falando de que as autoridades xa detiveron un semisomerxible teledirixido no Caribe colombiano. Estamos falando desa primeira incautación dunha nave así, non? Sí, efectivamente, sobre todo como ti dis, non? Estes viaxes en narcos submarinos son super perigosos, é moi difícil atopar a xente que se atreva, non? A meterse neses cacharros para recorrer distancias, e os narcotraficantes pois están buscando solucións. Hai tempo xa que se sabe que hai drones submarinos de distintas capacidades, non? Para distintos usos. Aquí no Estreito, en España, víronse drones submarinos pequeniños para levar cantidades de hachís, pero esta é a primeira vez que vemos un narco submarino como os que coñecemos, pois completamente, como ti dices, teledirixido. Claro, Víctor, é que falamos sempre, non? Facer esa travesía polo Atlántico, sempre falamos desa viaxe que vimos no caso de Marín e demais, que é unha auténtica loucura, non? Agora, cuidado, tecnoloxía para o servizo dos narcos tamén, vímolos en Colombia, non sei se en Europa hai detectado algún tipo de narco submarino teledirixido, e que non este vai a ser detectado non significa que non estean, porque entendo que aquí todo o mundo se suba ao carro. A ver, o que di a Armada de Colombia, que é a que máis sabe desto, non? Ao final, os colombianos neste sentido son pioneiros, son os que máis saben. O que dicen é que estes aparellos teledirixidos están en máis lugares do mundo. Cando eles detectan un, é que hai máis, non? No caso este que detectaron eles, pois era un aparello con capacidade para introducir 1.500 kilos, non é un aparello das dimensións que coñecemos aquí, sino máis ou menos a mitade, non? 12 metros de eslora, que ten unha vantaxa, que ao non levar tripulación, pois ten incluso máis espacio para levar máis droga. Pero dan cruzado o Atlántico, falamos de que non. Non, por agora non. Por agora, tomando como referencia este que temos aquí, que localizou a Armada, ten capacidade para percorrer entre 500 e 800 millas. Isto ven sendo, pois, ni siquiera lles dá para cruzar o Caribe, non? E o que supón a Armada é que os utilizan de momento para achegar a droga a outro punto onde hai outra embarcación recolle e cruza o Atlántico. Non é suficiente todavía este caso, este modelo para cruzar o Atlántico. Isto non quere decir que non existan ou que en algún momento dado eles consigan esa tecnoloxía, claro. Porque este aparello habería que cargalo de algún xeito, non? Para que a travesía, para poder seguir a travesía restante. Sí, o que apareceu, claro, o que apareceu neste aparello son sistemas para poder funcionar autónomamente, non? Un piloto automático, dúas antenas Starlink para manter sempre a comunicación, a conexión con esa persoa que está cun mando, non? Ao final, non me sendo outra cousa máis que un mando, e despois ten que parar nun punto concreto para entregar a droga, porque por agora non chega para cruzar o Atlántico, isso é verdade. Falabas, Víctor, de drones, incluso submarinos, pero os drones xa os coñecemos van sobre todo polo aire, verdade? Pois tamén hai narcodrones, é impresionante, a tecnoloxía avanza e os narcos, por suposto, apropianse dela. Estamos falando dunha operación aquí en España, a finais do ano pasado, entre España e Marrocos había drones que sobrevoaban o ceo chegaban ata 50 kilómetros, con ata 10 kilos de droga, Víctor, e incluso para meter cousas no cárcere, como pasou en Alaurín de la Torre, en Málaga. Sen dúbida, a tecnoloxía está aí e os narcos saben. Efectivamente, os drones agora mesmo son o futuro, non son o presente no tráfico de drogas, non? Falábamos hai un momento polo tema do marítimo, polo tema dos narcos submarinos, pero que dices tipo lo aire, exactamente o mismo, non? Hai aeronaves de todo tipo, aeronaves tripuladas e agora tamén aeronaves non tripuladas. A presencia de drones para introducir droga nos cárceles é común en todas as cárceles de España e do resto de Europa. Isto xa tense visto, recentemente ainda se viu en Cataluña, hai nada, escasamente un par de semanas ou tres, non solamente para meter droga, sino para meter eses pequenos teléfonos móviles que traballan eles nas cárceles, que tamén van nun dron, non? Tanto as dosis de droga como os mini móviles, chaman deles, cos que se comunican, non? Ao final, sabedes que os narcotraficantes, normalmente, os grandes siguen traballando, estando na cárcere, e para eso precisan comunicación. Eses drones tamén sirven para
introducir esos pequenos minimóviles por goteo dentro das prisións. A verdade é que os narcotraficantes buscan todos os xeitos, é espiño. E se hai que trampear, trampéase. Trampean, estamos falando de drones e narcosubmarinos que son ilegais, e as narcolanchas tamén son ilegais en España desde o ano 2018, pero atención, porque efectivamente, Rocío, trampean. Mirade para aquí, por favor, porque efectivamente, desde o 2018 estamos falando de que o goberno de España prohibiu a construción de narcolanchas que midan máis de 8 metros ou se miden menos de 8 metros, xamais poderán ter unha capacidade de máis de 150 cabalos. Isto é que prohíbe expresamente a lei, pero os narcos saben perfectamente como burlar a lei, porque se nos estamos explicando aquí, Víctor, como é a lei, o que teñen os narcos é bo asesoramento, eso sen dúbida. Totalmente. E estamos falando, a min isto chama moitísima atención, nunha das operacións máis importantes dos últimos tempos a nivel europeo, que vimos esos fardos na operación Saona, 160 fardos, aí había unhas narcolanchas en Outes, e eran legais, estaban á vista de todos. Como fan os narcos para conseguir burlar a lei? Sí, bueno, chamamos de narcolanchas, pero efectivamente, legalmente non o eran, non? Ao final son embarcacións de recreo, non? A nivel legal. Efectivamente son narcolanchas. Están construídas efectivamente para transportar cocaína especificamente e para ir a buscala a un narcosubmarino. Aí temos as dimensións e a forma. Son embarcacións que, como ti decías, non poden superar os 8 metros, pero que estas miden 7 metros e 99 centímetros. Meu Deus. Eso é o que dixo a autoridade que fixo a pesquisa, non? Despois desta incautación. Se por 1 centímetro burlan a lei. Claro, eles meten exactamente a mesma cantidade de droga, porque nun centímetro non... 1 centímetro si dalles para todos. Exactamente, e burlan totalmente a lei. Poden ter esas embarcacións, como ti dices, nun porto normal, nadie as pode incautar, e cando chega o momento de salir, ás 2, ás 3 da mañá, nunha noite aquí en Galicia, pois salen tranquilamente, van á punta da ría de Arousa, como foi neste caso, recollen a mercadoría no narcosubmarino e volven á terra. Así de fácil. Tremendo. Meu Deus. Menos mal que cantas veces falamos aquí contigo, Víctor, de operacións fallidas, pero a realidade na rúa tamén é que pois na rúa véndese moita droga e aí está. E aí hai consumidores os que lle chega a droga e agora, Víctor, falaremos contigo tamén dos prezos da droga. Pero antes, queremos achegarnos ata Ferrol, ata os poboados de Catabois, porque a veciñanza da zona di que xa non aguanta máis. Estamos falando de que ao redor desos poboados é un ir e vir de consumidores e non van ali só a consumir ou a comprar, senón que os veciños da redonda roubanlle. Eso é o que di a veciñanza, que ata chegaron a roubar a roupa do tendal para despois vendela e sacar uns pesos, que lle rouban nos coches porque lle rompen as lunas e todo o que hai á vista lévano para sacar outros pesos e así ir a mercar a ese poboado. Un poboado que, segundo a veciñanza, non pode entrar as autoridades porque teñen vixiancia propia. Moi ben, hoxe falamos na Hora Galega co Concello, e que nos di precisamente o Concello de Ferrol, que tanto a Policía Local como a Policía Nacional traballan cada día e de maneira conxunta para ter vixiados todos esos poboados e que non haxa ningún altercado. Hoxe estivemos ali e agora seguimos falando disto con Víctor Méndez. Completo desacougo en Catabois polo constante paso de toxicómanos por esta zona, que é o epicentro da venda da droga. Presuntamente estas persoas, para consumir, rouban, causan danos en vehículos, en casas, mesmo en negocios e, sobre todo, teñen un auténtico sin vivir a todos os veciños. Isto é un desbarajuste, isto é non poder vivir. Aquí estamos con tres, los de abajo, os de o cementerio e os de San Mateo. Uno vende la heroína y el otro vende la cocaína. A ver si esto es una romería. Les vale todo. Para llevárselas a vender a los campamentos, estando así casi como con la puerta cerrada del negocio y estando dentro yo, el tipo cogió, entró para adentro, cogió 3 garrafas de agua de limpia parabrisas. Entran nas fincas, roban as cousas. A mí as macetas que tiña todas por aquí mas levaron. Unha barbacoa, me faltaron 3 pantalos dos cativos. Venimos a consumir, punto. Estoy enganchado a la heroína, no tengo bien ahora mismo la cabeza, lo estoy pasando mal. Voy ahí al aparcamiento, pillo, me da igual, 1 micra, 2 micras, 1 gramo, lo que me lo fumo y salgo sin nada. O ir e vir de toxicómanos é habitual desde hai varios anos no entorno desta rotonda. En poucos kilómetros hai varios puntos de venta de droga, pero o máis perigoso, din os veciños, é o dos chaquetas. Tamén é o máis controlado polas autoridades. Aquí lo tiene más controlado la policía porque le pegaron a un policía y se lo tuvieron cerrado y todo. De que no podía entrar y salir nada. Ya te decía,
para o frixeiro, para o polígono. No, para o cementerio. O grupo que viven aí están fora. Teñen moi controlado a xente que pasa por aí, os coches e todo, matrículas e todo. Hai un sistema que de fogata que cando bota fume ou é que teñen escondido ou é que veo a policía. A ver, é xente nova, están destragados, pero é xente que se leva tempo consumindo. Métense polo medio da rotonda e pasan por aí polo medio da rotonda, pola carretera e para, se queres. A moita xente xa coñeces de vista, xente cun problema importante de drogodependencia, que hai unha serie de interlocutores que se están beneficiando. O que máis preocupa a veciñanza é que actúan preto dunha zona comercial, dun hospital e dun instituto, e din, ollo, que a situación cada vez vai a peor. Claro, Víctor, este é o gran problema, non? Que se xeran eses puntos e ademais hai unha percepción que temos máis cantidade de droga que nunca, e un termómetro moi básico é así de duro, pero é así de fácil, é o prezo da droga, porque todo sube de prezo e a droga non ten movimentos, non? Sí, hai que incidir, non? Hai que incidir no traballo sobre estes puntos, claro, porque realmente serán, sobre todo, problemas de convivencia, non? O que vemos aí de os roubos, isto é habitual, non? Onde se vende droga, hai delincuencia. E sí, efectivamente, o que dices ti, os prezos da cocaína, neste caso, non? Que é a mercancía ilícita estrela aquí en Galicia, non? Por desgracia, que máis temos, pois están invariables, non? Custa o mismo un gramo de cocaína agora que hai 20 anos, co cal eso quere decir que o abastecemento é máximo ahora mismo. Claro, Víctor, chama a atención, é duro, pero é así que vayamos ao supermercado a facer a compra do mes e que todos os produtos estén ben máis altos e que ti nos digas que a cocaína segue igual que hai anos. Sí, aí a circunstancia é clara, non? Hai unha entrada bestial de cocaína, aquí contámoslo de cotío, é así, non? A Policía, a Guardia Civil e a Aduanas traballan dun xeito fenomenal, temos éxitos de forma constante, vimos agora na Pobra, pero cada vez hai máis redes criminais, cada vez hai máis xente dedicada a ese mismo negocio, o prezo ao por maior baixa, a cocaína agora mismo en España custa ao por maior 15.000 euros o kilo, cando hai 30 anos costaba 30.000 euros o kilo, quero dicir, a gran escala sí que baixa porque hai moito stock, pero a pequena escala o vendedor final, digamos, cobra exactamente o mismo, 60 euros o gramo, que é o mesmo prezo que tiñamos hai 20 anos. Cuestión clara, hai un abastecemento total, está en Galicia. Conclusión, que eu son de letras, pero o de arriba gaña máis que nunca. O de arriba sigue gañando máis, o tema é que está máis repartido. Falaba agora de que o prezo ao por maior sí que baixou, non? Porque hai moito stock. Que ocorre? Que entra máis droga, entra máis mercancía. Entón, ao final, as ganancias son as mismas. Pois tremendo. Víctor Méndez, Narcodiario, Diario de Pontevedra, unha vez máis, sempre con toda a información que nos deixa a boca aberta. Grazas por estar aquí na Hora Galega. Moitas gracias a vos. Graciñas, Víctor.